son coherente. Todo o que oíches no meu discurso, para min é vida. Eu vivo así, e ti non. E non quero, de arredor de min, persoas incoherentes. Para min producen ruído, eso que chaman disonancia cognitiva, e obríganme, supóñenme un desgaste enerxético en tentar cadrar a persoa, o que di e a imaxe que eu quero ter, porque eu quero persoas íntegras na miña vida, non? Cando a persoa é incoherente, se a sosteño na miña vida, a min é un desgaste que eu non quero ter. De tentar, lévame a ter que xustificar, non, é por isto, é por, non quero gastar a miña enerxía en soster a imaxe dunha persoa que non o está facendo, non ten actos que concorden co que di. E eu, para poder ter unha persoa así na miña vida e sentir que me paga a pena, sí, tela aí, teño que estala xustificando e teño que gastar unha enerxía que non quero gastar. Gústame usar a miña enerxía en cousas útiles a nivel humano. Útiles a nivel humano quere dicir que me dá igual se a túa compañía me dá esa pertenza a un grupo ou porque se a túa compañía me require ter que poñer coherencia onde ti non a queres poñer, eu non te quero na miña vida. E non é frialdade, é soberanía. É priorizarme de verdade. É colocar a miña coherencia e a miña vida nun sentido moi real de eu quero vivir así, colocala por diante.